Somos We are It's a Tree. É mellor que respondas ti. Pois es un árbol, naceu da desfeita dun grupo que chamaba Zeta. Quedamos a guitarra, o baixo e a batería, Rubén, David e máis eu. Estivemos un tempo traballando ata que coñecemos aquí o noso frontman, actor, cantante, guitarrista e multimedia. Dende entón somos cuarteto. Naceu que no 2005, por aí. Eu entrei no 2005, sí, fomos tocando, sí, parando un pouco, ata que fai dous anos comezamos un pouco, pois sacamos o primeiro disco, comezamos a movernos un pouco máis. Sí, levamos tres anos tocando seguido, o máis seguido que podemos. É mellor que respondas ti. Pois hai tempo xa que tocamos o primeiro xoves de cada mes. Cheguei aquí, propuxen a idea, pareceulles ben, e aquí estamos o primeiro xoves de cada mes todo o ano. Eu creo na continuidade das cousas. O que merece a pena, o que paga a pena, leva tempo. Bueno, está guai tamén ter un sitio mes onde tocar, vas probando cousas tamén e... Estás cómodo, bueno, moi ben. Estamos cómodos nos Rañolas, nos tratan guai. E o público, pois, ten aí resposta. Pois sí. Entón, pois, aquí continuamos. Ninguna. As expectativas son un problema. Son unha prisión. Non temos expectativas. O que non quere dicir que non fagamos o que vas dicir. Tocar, sí, tocar todo o que poidamos e chegar a maior xente posible. Despois hai unhas expectativas un pouco máis altas que me están dicindo por aquí detrás que dominar o mundo. Non sei se vai funcionar con este sistema que temos, pero bueno. Tamén formamos parte co outros grupos dun colectivo que chamase Metamovida, que agrupa moitos grupos independentes e que teñe tamén unha orquesta de improvisación. Aí as expectativas son máis grandes, non? Porque somos moitos en escena e bueno, é un bicho grande para mover, pero as expectativas siguen sendo tocar. Sí, tocar, chegar a maior cantidad de xente posible. E facer cartos tamén, claro. Non me pegues. Non me río. Ai. Pois cando comezamos a nova etapa, ali polo 2011, pois un colega, fomos facer un concerto en Nadal, Luís Casanova. Na Iguana. Púxonos, sí. Saluda, no, Luís. Eu lembro-me da historia ben. Lembras da historia? Conta a historia. Sí, porque chegamos a Iguana, tocábamos cun grupo catalán, que non me lembro o nome do grupo, pero que por debaixo... Quasar, vale. E por debaixo, eles dicían que facían rock cósmico. Entón, o que fixo o cartel puxo... como era o nome do grupo? Quasar, rock cósmico. Es un árbol, rock... E tivo un ataque de horror ao vacío e dixo, teño que engadir algo. E puxo rock absurdo. Entón, cando chegamos nos para facer a prova, topamos o cartel e fixonos moita gracia. E desde entón, cando nos preguntan ou nos piden unha segunda palabra para poñer o logo de rock, engadimos absurdo. É certo. Bueno, en principio, agradecer que cada xoves que vimos, pois, se enche o local... E funciona, hai resposta, estamos moi cómodos en Gondomar. Non queremos acomodarnos tampouco, porque isto de estar sempre nun sitio, pois, acomoda moito. E queremos movernos máis e tal, pero a mensaxe é que nos siga onde vayamos. Que teñan grabado no seu cerebro que o primeiro xoves de cada mes é un árbol, está no Rañolas, que poden vir a pasarlo moi ben aquí. E que lleguen a unha. Por suposto, levamos a la buena nueva Fischer. Mira, un traveling para atrás como un Kubrick. Ve, vai abrindo. E foi así como Redmond Barry atopou a morte. E nada quedou deles. Agora todos son polvo. Só queda la buena nueva que por 5 pavos pode estar na túa casa. Moitas gracias, Gondomar.
Gracias, Gondomar TV. Saludo para Gondomar TV. Gracias, Gondomar TV. Like to salute to Gondomar TV Broadcasting.